Día 30 de maio de 2009, última crónica do capítulo celebrado en Marcilla, Navarra, España. Hoxe, sábado, foi aprobado o plano de ação para os 3 próximos anos. Ontem foi escolhido o prior provincial, Francisco Xavier Jiménez Villoslada, que foi educador en Valladolid, educador en Las Rozas, párroco de Zaragoza e que durante 3 anos traballou na prelazía de Lábrea, no estado do Amazonas, no Brasil. Tamén hoxe foran escollidos os conselleiros, o mexicano José Sergio Sánchez e o vigario e o primeiro conselleiro, Juan Luis González Ríos, segundo conselleiro, Benjamín Migueles, terceiro conselleiro, e José Manuel González Durán, o cuarto conselleiro. Con estas noticias despedimos o capítulo que desde o día 18 de maio até o día de hoxe, 30 de maio, foi celebrado no convento de Marcilla, en Navarra, España. Hoxe, con un aló e unha despedida moito especial para todas as persoas que entraran e ouviran estas noticias. Deus abençoe a todos vocês. Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros. Amén. Podéis ir en paz.